Docés. Trouxémolo na forma de interpelación e mesmo tamén na forma de moción e, como ben saben, en parte tamén en varias das propostas de resolución que trouxemos a debate e aprobación no debate do Estado da Nación e que foi profundamente rexeitado por parte do grupo mayoritario desta Cámara. Convén ter diante das nosas mesas este informe porque, como xa dixen, serve de enmenda a totalidade a xestión que está a facer o goberno da Xunta de Galicia. E mesmo como estamos en tempada de debate orzamentaria e, sobre todo, en tempada de propaganda e publicidade por parte do Partido Popular, pois supoño que vai axudar para que vostedes acepten algunha das enmendas que, dende a oposición, teremos a ben incorporar neste debate. Por recordar algunha das cuestións, o informe do CES era profundamente contundente contra o Partido Popular e a súa xestión, sinalando que as políticas que practica o Partido Popular están xenerando e agravando unha fenda de desigualdade social abafante no noso país. Dicía, por exemplo, cousas tan grosas como que as políticas de conciliación laboral e familiar das que vostedes presumen son absolutamente imposibles no noso país. Dicía cousas tan grosas como que as persoas que están en situación de desemprego e son parados ou paradas de longa duración non teñen ningún tipo de cobertura social e mesmo afirmaba que hai no noso país nada máis e nada menos que 177.000 persoas que carecen de calquera tipo de recurso. Falaba este informe de cuestións administrativas das que vostedes presumen, e supoño que a señora Rodríguez voltará a presumir nesta Cámara do incremento orzamentario na materia da Risga, pero nos, justamente nesta iniciativa, o que queremos é que vostedes atendan as reclamacións que se están a facer no informe do CES respecto das cuestións que impiden de facto a atención ou a concesión da Risga para as miles de persoas que están en trámite delas ou, por exemplo, que atendan as miles de persoas que están en lista de espera, hoxe que estando se falou de sanidade, pois a unha prestación de dependencia. Por exemplo, no que atinxe a Risga, estaría moi ben que vostedes atenderan as reclamacións que formula o informe do CES ou mesmo os informes técnicos que xa temos que avalían a propia Risga no noso país. Por exemplo, as críticas que se están a facer polos técnicos e técnicas no que atinxe a ese descontento na existencia dese novo informe social de inclusión ou mesmo a cantidade inxente de documentación que se está pedindo para a tramitación dunha Risga que, como ben saben vostedes, mesmo foi endurecida no acceso das persoas que estaban nela. Tamén cuestións que digamos, que nos chaman a atención e que teñen que ser reparadas inmediatamente por parte da Xunta de Galicia e é que os datos que temos respecto da cantidade de Risga que se desestiman por parte da Xunta de Galicia, cantidade que é sorprendentemente alta, exactamente un 41,27%, e mesmo eses novos perfis que están nos informes públicos de persoas, por exemplo, traballadores e traballadoras que están en condicións absolutamente precarias, dos que levamos do precariado, do que levamos a falar longo nesta legislatura, e que por justamente eses condicionamentos que vostedes incorporan nas normas piden de facto acceder a estas Risgas a pesar de que eses traballadores e traballadoras son radicalmente pobres. Ou mesmo tamén esas persoas que, como dixen antes, son parados de longa duración e non teñen acceso á mesma. Ou, por exemplo, os migrantes en situación irregular. Pero, sobre todo, as cuestións que siguen sendo as mesmas respecto da Risga e que xa están recollidas no informe do Valedor do Pobo e que agora voltan a estar recollidas no informe do CES e que vostedes desatenden, que é o trámite longuísimo e os retrasos longuísimos que temos na tramitación da Risga. E non solamente eso, sino tamén os incumprimentos que dende a Xunta de Galicia se está a facer co pagamento dos atrasos aos que teñen dereito as persoas que peticionan a Risga
no caso, como saben vostedes, do artigo 35.7. É dicir, a norma que di é que no momento no que esa persoa usuaria entrega a documentación ten dereito a percibir a risga e, sin embargo, ese dereito, esos recursos non están sendo atendidos ni moito menos sufragados por parte da Xunta de Galicia. Supoño que vostedes van a falar de que incrementan as cuantías da risga. Non se trata de falar dos incrementos das cuantías da risga. Se trata de falar ou ver ou examinar se a risga está sendo adecuadamente tratada ou non, e nos, cos informes que temos, e non porque inventemos os datos, podemos dicir absolutamente que non. Por eso se trata de que muden as condicións que temos na prestación da mesma. E tamén o mesmo diríamos respecto da Lei de Dependencia. Non está o conselleiro novo nesta cuestión. Dicía o conselleiro que coa nova prestación e os orzamentos novos, vostedes van a atender a un total de 10.000 persoas dependentes máis. Voltamos a recordarlle que tan só en grado 1 hai 15.000 persoas en lista de espera, tan só en grado 1. Por tanto, os seus orzamentos non van servir para paliar, digamos que, a situacións de maior gravidade, pero que peor, temos máis de 27.000 persoas que están esperando as prestacións públicas da Xunta de Galicia, as que vostedes están abocando realmente a ir aos tribunais para poder acceder aos seus dereitos. Temos tamén os informes públicos da Lei de Dependencia de carácter estatal, que son demoledores contra a Xunta de Galicia, demoledores no que atinxe justamente a inaplicación deste dereito nun 41% dos casos. Informes públicos que non son nosos e están na página web do Ministerio de Sanidade e Servicios Sociais. O 41% de desatención di este informe literalmente. Temos os casos por distintas prestacións, informe público, insisto, que desminten os datos que a Xunta de Galicia de maneira propagandística está a dar. No caso desa prestación consistente na teleasistencia temos 309, na axuda a domicilio 1.800, nos casos, como lle dixemos xa, de centros de día, tan só 306 prazas novas. No caso de prazas de residencias, vostedes falan aquí de 2.000 prazas, mentira, mentira e mentira, informe público 46 novas prazas. E tamén temos, segundo os informes públicos, que yo podo deixar a señora Rodríguez aquí si quere para que podan ver que non estamos mentindo, pois efectivamente un diferencial negativo brutal en relación co gasto que adica a Xunta de Galicia a prestación de dependencia en relación coa media estatal. O Estado está investindo 104,49 euros nesta prestación e Galicia 88 euros. Gustaríanos que, lonxe desas medidas propagandísticas que vostedes están a lanzar nos medios de comunicación, dende logo isto fora recollido nos orzamentos que empezaremos a discutir nestes días. O informe, insisto, da dependencia é brutal no que atinxe a Galicia, e dende logo esta iniciativa o que pide en cumplimento dese informe do CES é que justamente vostedes cambien o sistema que teñen. E, por suposto, non se trata só de adicar máis cantidades de diñeiros, non se trata de xestionar correctamente ou coordinar as prestacións que temos no noso país. E mesmo tamén, neste informe do CES, como saben vostedes, falaba tamén contundentemente respecto da situación de pobreza infantil. Sería convinte que, de maneira concreta, eficaz e determinante, este país, digamos que de maneira non vergoñenta, expoña xa cales van a ser as súas planificacións para evitar eses nenos e nenas dos que vostedes non queren falar, non? Mesmo o señor presidente da Xunta, pois aquelo de Cáritas, non? Que causou tanta polémica, pois que son reais e que teñen dificultades en Galicia para facer tres comidas ao día. E tamén, respecto da situación que fala o CES, obviamente, nada máis e nada menos do que se trata con esta iniciativa e seguindo ese informe do Consello Económico Social, pois xustamente de accións que rescaten ás persoas. Non veñan coa matraca de que adican 8 de cada 10 euros de orzamento ás políticas sociais, porque estes informes públicos que temos desminten o que vostedes de maneira reiterada están indicando todos os días. E remato con unha das súas medidas estrellas
Estrela, a medida Estrela que xurdiu despois das chegadas mareas a modo de tsunami contra o Partido Popular. Pois efectivamente vostedes lembraronse agora de que había que facer algo co bono alugueiro, o bono social alugueiro que adican 1,5 millóns de euros. Bueno, como xa lles dixemos, ese bono alugueiro co requisitos que vostedes están incorporando nesa norma non servirá absolutamente para nada, porque os requisitos que vostedes incorporan non están acomodados aos perfis das persoas que hoxe son víctimas desa crise, que é unha auténtica estafa e que non foi causada por esas persoas que non viviron por encima das súas posibilidades. Por tanto, eu espero que, como se trata dun informe público que non é revolucionario, que o CES, o Partido Popular, grupo mayoritario desta Cámara, vote a favor desta iniciativa. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz.